E veixo que vostede non quere discutir os datos porque o galego non somos parvos. Non se crea que porque vostede nos conte unha milonga aos galegos non nos damos conta da situación. Perfectamente. Vostede me fala das pensións. Mire, señoría, o Partido Popular, non aquí, que non hai competencias, sino que Madrid, que hai competencias, revalorizou sempre as pensións. E o Partido Socialista Obrero Español, con que vostede goberna en todos os sitios, non revalorizou as pensións, señoría. E o recordo. O Partido Popular revalorizou as pensións a pesar da crise económica no ano 12 e no ano 13. E con que vostedes gobernan o Partido Socialista, conxerou as pensións no ano 2011. Do Partido Socialista no ano 2011 supuxeron unha perda de 2.130 millóns de euros aos pensionistas. A revalorización do Partido Popular no ano 12 e 13 supuxeron un incremento de 1.600 millóns de euros aos pensionistas. Permítame outro dato, señor. Cando o Partido Popular se foi do goberno, había un superávit na caixa das pensións de 7.000 millóns de euros. E cando o Partido Socialista deixou o goberno, o déficit é de 8.000 millóns de euros. Señoría, conta verdade os datos. Silencio. Que non somos parvos, e sabemos con que gobernan vostedes. Pero, ahora ben, señoría, me gustaría saber, dado que na súa alianza electoral hai distintas sensibilidades, vostede está a favor ou en contra de que se rompa a Caixa Única da Seguridade Social? Vostede pode decir en nome dos seus 9 compañeros, incluído o ausente, que está en contra de que se rompa a Caixa da Seguridade Social ou quere unha Seguridade Social independente? Quero decirle, señoría, que en Galicia hai 3.000 millóns de euros máis das pensións que cobramos do que cotizamos. Por lo tanto, nos queremos unha Caixa Única da Seguridade Social, non queremos romper a Caixa Única da Seguridade Social e queremos que as pensións baixas sigan incrementándose. E por eso pagamos o doble que os gobernos donde vostede está nas pensións non contributivas. O doble, 206 euros de incremento nas pensións non contributivas. Esa é a nosa responsabilidade. Señoría, espero que nos próximos días se aclaren vostedes si queren romper a Caixa Única de Seguridade Social. En Galicia, non.